Corría o ano 1980 e tres veciños, membros da Asociación Quiroguesa Os Eidos, José Morales Quiroga, Manuel Cardenal e Hilario González Fernández, deciden impulsar o produto que ocupa o primeiro posto entre os cultivos das terras quiroguesas, o viño. Nace así a que sería a primeira feira do viño de Quiroga. A data escollida para esta celebración foi o día 11 de novembro, coincidindo coa celebración das festas patronais do San Martiño. Pero a primeira feira do viño de Quiroga non viría soa, estaría acompañada tamén da primeira festa da Augardente. Neste primeiro certame, celebrado na Praza Maior, cada concursante achegaba 40 litros de viño que se destinarían ao convite dos participantes na festa e a unha cata popular na que se escollerían os 3 mellores caldos. Como xurado podían participar todas as persoas que o desexaran, coa única condición de mercar unha xarriña para que lle botaran o viño e deixar o seu voto polo caldo que máis lle gustara na mesa do secretario. Dada a gran cantidade de público que abarrotou completamente a Praza Maior, a pesares da choiva desta xornada, a cata dos viños durou 3 horas, dende as 7 da tarde ata as 10 da noite. Transcorrido ese tempo, deronse a coñecer os 3 gañadores desta primeira feira do viño: Manuel Río Pérez, o Rodas do Nocedo, José María Ocampo, de Lamela, e Luís Zamuz, da Casa Puente do Río Sil. Mentres os participantes desfrutaban do viño no recinto feiral nun pote ou alquitara instalado para a ocasión, destilábase a augardente que se empregaría para elaborar unha monumental queimada que se serviría durante a verbena. Sería o poeta do Courel e bo coñecedor dos viños quirogueses, Uxío Noboneira, o encargado de ler o pregón desta primeira feira. O autor da mítica frase «Quiroga é un viño» marcaría o inicio dunha parte ben destacada durante décadas nesta celebración, os pregoeiros. Os organizadores desta primeira feira cualificaban de notable éxito a celebración ao seu remate, augurándolle unha gran acollida popular en vindeiros anos. E non se equivocarían, posto que a Feira do Viño, dende ese 11 de novembro de 1980, leva xa máis de 4 décadas celebrándose con gran acollida. O ano seguinte, coincidindo novamente coa celebración do San Martiño, organizas o que sería a segunda Feira do Viño e a segunda Festa da Augardente. Nesta segunda edición, a cargo de José Muñez Jiménez, José Morales Quiroga e Cesario Castro Fuentes, marcaríanse unhas bases a cumprir para o concurso de viños do país, tanto brancos como tintos, cultivados nos términos municipais de Quiroga e de Ribas de Sil. O xurado nesta ocasión xa non estaría só formado polos asistentes á festa, que poderían seguir votando polo que consideraban o mellor viño, senón tamén por un xurado cualificador, formado por catadores recoñecidos da comarca e foresteiros, que escollerían os mellores 5 viños presentados a concurso. Para garantir a legalidade do concurso, os organizadores exixían que as barricas ou garrafóns que se ían expoñer se cubriran cun saco e se numeraran correlativamente unha vez dentro do recinto feiral. O encargado da proba sería a única persoa que sabería a quen correspondía o viño asignado con cada número. Se se comprobaba que os viños eran manipulados polos concursantes, é dicir, si contiñan mesturas de viños distintos aos do país, serían retirados do concurso. Os viños ganadores desta segunda edición da Feira do Viño pertencían ás adegas de Manuel Río, o Rodas do Nocedo, José González Rodríguez, o brasileiro, Carlos Álvarez, o Tapón, Luís Barrera Guntiñas, de Rairos, e a Ramón Rodríguez. No ano 1982, cando tiña que terse celebrado a terceira edición da Feira do Viño de Quiroga, unha moi escasa produción fixo que non puidese levarse a cabo e haberá que agardar ata o ano seguinte cunha mellor produción
para recuperar un certame suspendido cando estaba a piques de acadar un posto entre as feiras do viño de Galicia. É neste 1983 cando os distintos sectores do municipio coinciden en sinalar que se dan as circunstancias favorables para esta recuperación, en canto á cantidade e á calidade dos viños. Outra novidade marcaría esta celebración que se vai mellorando e consolidando tras as primeiras dúas edicións nas que houbo que ir superando atrancos. A organización, que nun primeiro momento fuxiu de incluir actuacións ou participacións oficiais para que se desenvolvera alentada e alimentada polo interese de todos como un logro do pobo, pasa agora a estar organizada dentro do Concello de Quiroga. Ben porque un dos seus promotores, José Morales, forma parte da Corporación Municipal como Concelleiro de Cultura, ben porque para a súa proxección precisase financiamento de organismos oficiais ou por ambas as dúas. O certame, aberto a todos os viticultores dos concellos de Quiroga e Ribas de Sil, aportando cada un unha cantidade de 16 litros para encher as barricas que facilita a organización, pasa da dúcia de participantes na primeira edición a máis de 20 nesta terceira. Ao existir unha competencia, serán os propios colleiteiros os que se preocupen pola calidade dos viños para que logo poidan ter unha mellor saída ao mercado. O viño de Quiroga conta xa cunha nova perspectiva, acadar o recoñecemento que xa teñen outras comarcas produtoras. Máis de 4.000 persoas acoden a unha feira na que se premian os viños de Luís Gómez Balboa, da Hermida, José González Álvarez, de Quiroga, Jesús Bao Mondelo, de Soldón, Urbano Mourela Vila, de San Clodio, e Emilio López Fernández, de Montefurado, en canto a viños tintos, e a Luís Barrera Guntiñas, de Rairos, Luís López Vázquez, de Quiroga, e José González Vázquez, tamén de Quiroga, en canto aos viños brancos. Destacar entre os adegueiros participantes a presenza da primeira muller que acode co seu viño a este certame, Gabriela González, pioneira en abrir camiño ás mulleres viticultoras. No ano 1984 comenzas as xestións para organizar a cuarta edición da Feira do Viño, pero a comisión organizadora, que aglutina os integrantes municipais, o rexedor Antonio Mejía e José Morales, coa comisión encargada de celebrar as festas de San Martiño naquel momento, Emilio Quiroga López, José Luís Rivera e Domingo Guntiñas, xunto con José Antonio Rodríguez López, máis coñecido como Xan Rolo, José Cerrato Gómez, xefe da Extensión Agraria de Quiroga, e Miguel Ángel Ferrero Ferrer, deciden un cambio de data. Non será, por tanto, ata 18 de marzo do ano seguinte cando se leve a cabo a cuarta edición. Ante as previsións da alta participación, coa finalidade de regular a asistencia de colleiteiros, restrínxese a participación nesta ocasión aos produtores que acrediten dispoñer de máis de 500 litros de viño para poñer á venda. Como novidade, con respecto a anos anteriores, desaparece o xurado popular e serán só as persoas designadas oficialmente as que se encarguen de emitir o veredicto sobre a calidade dos caldos concursantes. Establécese un xurado oficial no que se integran persoas pertencentes a diferentes zonas con produción vinícola propia, integrado por 2 catadores de Chantada, 2 de Sober, 2 de Quiroga e 2 de San Clodio. Os mellores viños desta xornada en tintos serán os de Luís López Vázquez, do Bar Portón, Juan Rodríguez Vilafañe, de San Julián, Ramón González Pichel, de Quiroga, Jesús Crespo Arias, de Pacios, e Manuel Mendoza, de Soldón. En canto aos brancos, os premios recaerán en Luís López Vázquez, do Bar Portón, Luís Barrera Guntiñas, de Rairos, e Jovito Campos, do Bar Goya. O mal tempo da xornada da celebración, algo que os organizadores buscaban evitar co seu traslado fora do mes de novembro, desluciu unha feira na que se agardaba superar edicións anteriores, pero aínda así conseguiuse que a mostra quedase totalmente consolidada. Moitos pasos lle quedarían aínda á Feira do Viño por dar, como unha nova data en Semana Santa,
e unha nova localización, a Rúa Real. Pero é neste punto cando un viticultor presenta por primeira vez un viño embotellado, cando aparece un afán de superación por conseguir un mellor viño recorrendo a plantación de vides autóctonas, e cando comeza a falarse dunha unión dos viños de Sober, Chantada e Quiroga, para contar cunha denominación de orixe que acabaría sendo a de O Ribeira Sacra.